Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Estamos a tan solo unas semanas de que finalice el año. Hoy queremos analizar cómo ha sido este 2025, las noticias de estas últimas semanas y también cómo se presenta el 2026. Para evaluar todo esto, esta noche nos acompaña el portavoz de Ferrol en Común, Jorge Suárez. Muy buenas noches. Hola, muy buena noche. Para analizar cómo se presenta este 2025 y centrándonos en la actualidad, ayer lo que todo parecía que iba a ser pues un gran anuncio de que este viernes se va a proceder a la apertura, a esa demolición del muro del Arsenal Militar. Un poquito antes, desde Ferrol en Común, mandaban un comunicado en el que señalabais que había un informe en el que se presentaba un informe negativo por parte de la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para llevar a cabo estas obras. Sí, a verdade é que todo o mundo, da igual o espectro ideolóxico, quere que esa muralla se derrube. Cada un ten a súa formulación. A nosa actual non nos gusta demasiado porque sustituir pedra por un enreixado. Nos gustaría que se podera pasear libremente por dentro do Arseal cunhas mínimas medidas de seguridade. Creo que nos tempos que corren algo perfectamente viable e que se fai noutras cidades, pero sí que creemos que teñen que seguirse todos os trámites legais. É evidente que hai un informe que nos solicitamos por rexistro coas canles ordinarias no que se di que o proxecto tal e como está concebido non cumpre cos requisitos que Patrimonio do Estado exixe para poder levar adiante esa actuación. Sorpréndenos moitísimo que se licitara unha obra de tantísimo valor, estamos falando de 15 millóns de euros no global de todo o conxunto de Abril Ferrolomar, e que se licite sen ter os informes pertinentes. É algo que creo que está precipitándose unha xestión en aras a ter terminada esa obra cando sexan as vindeiras eleccións municipais, pero eso non debe tolerar que se salte os preceptos legais oportunos porque pon en risco o conxunto da actuación. Por parte del alcalde, ante este informe señalaba que se trata de unas afecciones importantes que ya se aclararon la pasada semana en Madrid y que ayer mismo se remitían esas aclaraciones técnicas para que se subsanasen lo antes posible y que esto no iba a suponer una modificación en el proyecto, sino que se trataba de una falta de definición en el proyecto sobre esa puerta de enfermería. ¿Ustedes con esto se quedan tranquilos? Bueno, dito vulgarmente, o alcalde o que dixo foi naranjas de la China. É que é unha cuestión que é moi clara, o informe non é favorable, o pon por escrito, marca 5 puntos entre esa porta de enfermería, o rebaixe que teñen que ter as murallas, outros puntos técnicos, que unha persoa non é unha cuestión política, sen unha persoa que forma parte do ámbito funcionarial do Ministerio, pois considera que ten que cumprirse para adecuarse ao respeto ao noso patrimonio histórico. Entón, por moita reunión que se tivera, mentres non exista un informe que dudo que vai a existir, que contradiga o que dixo en primeira instancia, o que hai que facer é reformular o proxecto, cumprir eses parámetros e a partir de aí acometer a obra. Insisto, por lo tanto, cree que sí que va a haber que modificar este proyecto con su consiguiente partida, supongo. A día de hoxe, tal e como está relatado ese informe, non hai outro informe contrario, por moito que se diga, mentres non haxa nada escrito a sensu contrario, pois ten que modificarse o proxecto. Evidentemente, é algo que non gusta, porque rompe os ritmos que establecidos, é algo que vai supor unha rebaixa económica incluso, porque non é un sobrecusto, senón máis ben o contrario, pero hai que facelo. Eu creo que, como dixen ao inicio, non se pode ter nas obras unha visión electoralista para rematalas en medio dunha campaña electoral e ter os réditos necesarios para repetir mandato, e creo que hai que ser un pouco máis coherente, ter a cabeza fría e cumprir a legalidade para evitar problemas posteriores. Nos, cando gobernamos, tivemos ese problema coa Praza de Armas, por culpa de informes patrimoniais da Xunta non pudimos rematar o noso mandato, asumimos as consecuencias e foi inaugurada no seguinte mandato. A obra está feita, a obra se vai facer, pero cumpramos todos a legalidade para salvaguardar os intereses do Concello de Ferrol. Independientemente de este informe, lo que está claro es que el próximo viernes, este viernes a las 4 de la tarde, va a tener lugar ese acto de demolición del muro. Va a asistir el presidente de la Xunta, Alfonso Rueda, o la ministra de Defensa, Margarita Robles. ¿Usted estará presente? Eu non faría ese acto, sinceramente. Non faría ese acto ata que estea todo ben clarificado e por escrito. Non estamos falando dunha cuestión menor. Que supondría el llevar a cabo este acto si se encuentra con este informe? Unha actuación feita cun informe negativo
cando calquera persoa fai unha obra na súa casa, pois necesita a licencia do Concello, necesita os informes preceptivos, cando faz unha obra pública, pois hai unha serie de informes que hai que ter antes de poder licitar, pois, de aeroportos que non afecta ao espacio aéreo, de patrimonio que non afecta, bueno, neste caso, falta un informe favorable de patrimonio, entón sería unha obra ilegal. Evidentemente, nós non queremos prexudicar a nadie a nivel judicial, somos todos compañeros dentro da corporación, pero instamos a que se recapacite, que se pare a reflexionar un momento este goberno local, que xa haberá momentos de inauguración e de actos públicos. Por otro lado, otra de las cuestiones que también han criticado en esta ocasión todos los grupos de la oposición era ante la falta de una participación plural y representativa de las fuerzas políticas y sindicales en el Comité de Seguridad y Salud celebrado la pasada semana. Sí, bueno, é certo, hai que recoñecer que un órgano moi interno, onde se evalúa a prevención de riscos laborais do Concello de Ferrol. Nós non asistimos a todos os... No, pasó nota sí, desde sí, prensa diciendo, pero ¿por qué ustedes se quejan si no suelen venir? É certo que non solemos ir cando son cuestións que afectan puramente pues, a recoñecementos ginecolóxicos dos funcionarios ou cuestións de trámite. Hai outras cuestións que sí que asistimos, por exemplo, cando se vai a avaliar o garradón que é dentro do Concello, cando temos asuntos que consideramos que son de importancia, que afectan máis á estructura do Concello que aos funcionarios, pois solemos acudir. Creo que non só é o Comité de Seguridade e Saúde, en xeral, todo o ámbito interno do Concello está convertíndose pois, nun órgano de decisión único, que é a Xunta de Goberno local, unha actitud moi despectiva por parte de algunhas concelleiras, nomeadamente a señora Sanjurjo, que ten o seu carácter. Xa digo, no persoal, pois, temos boa relación, o día 19 teremos unha cea de confraternización e seguramente nos sentemos xuntos e faremos. Pero a nivel político creo que non sabe moi ben o ámbito no que está a actuar, porque isto é unha democracia, non é un órgano de xestión onde un decide o que lle parece porque ten 13 votos. Hai que abrirse a ciudadanía e nos, ao final, somos representantes dun número importante de persoas que nos votaron nas urnas, son miles de persoas que confían noutras forzas políticas e que merecen respeto, senón estamos nunha dinámica de bandos que ninguén quere que un concello se xa de bandos, agora parece máis de bandas que de bandos. Este comité que se celebraba, el último da pasada semana, ¿se llevaba a cabo algún tema importante para las neste fuerzas caso políticas? non, foi máis ben o xesto de que é unha dinámica que se viña mantendo dende que eu recordo estou no Concello, sempre se convidaron a todas as forzas políticas a participar, a intervir, a propoñer. Nos sempre convidamos o PP cando gobernamos, tamén moitas veces non acudían, pero a invitación se cursaba. Agora eso, porque discrepancias cun concelleiro en concreto, da propia Concelleira de Facenda, pois decidiu cortar e non convidar a ninguén porque non quere voces discrepantes onde ela estea. Por otro lado, otra cuestión también importante que conocíamos en estos últimos meses, esos presupuestos presentados por el Ayuntamiento de Ferrol de cara a 2026. ¿Cómo los ve? Bueno, creo que este mandato se caracteriza por unha venta como a que vemos na tele de madrugada, esta dos colchóns e as cacerolas, pero neste caso, en vez de colchóns e cacerolas, o que temos é abrir Ferrol o Mar e a Cidade do Deporte. Semana tras semana, pois anuncia o mesmo proxecto. Neste orzamento non hai nada máis que iso, únicamente o mercado de Recimil, a consecuencia dunha mala xestión, porque botaron os fondos europeos para pagar este proxecto non os acadaron por unha mala xestión do Partido Popular, e creo que pues, eses 15 millóns a abrir Ferrol o Mar, eses máis de 8 millóns a Cidade do Deporte, suman unha cantidade global que están asfixiando o resto da cidade. Creo que calquera persoa que pasee por calquera barrio vexa o estado dos viais, das beirarrúas, da iluminación pública, pois hai un déficit importante para manterse servicios. Con respecto a eso se habla de ese gran contrato que va a poner a punto los viales y las aceras. Sí, ¿Qué opina de él? bueno, levamos 3 anos, case, 2 anos e medio de mandato, levamos falando de eso desde o primeiro día. E creo que, evidentemente, hai unha cousa que é urxente. Eu teño moitísimo aprecio polo señor Tomé, creo que é unha excelente persoa, pero, de logo, 2 anos e medio esperando, cando temos unha flota de camións que é inasumible poder ofrecer un servicio de calidade, e cando, segundo o propio Partido Socialista, o prego xa estaba listo, pois xa tiña que estar adxudicado hai moito tempo. Creo que, bueno, se priorizaron, como digo, outras materias que venden mellor, como eses dibuixos tan bonitos
do carril bici, pero que ao final únicamente son debuxos e que vai rematar o mandato e vamos ver a cidade levantada, ningunha obra rematada. Hablando de limpiezas, en el pasado pleno presentaban una moción sobre los vertederos incontrolados en la ciudad. Sí, creo que, bueno, aquí no centro, os que vivimos no centro, non sufrimos as consecuencias de esos atentados medioambientais, pero nas partes de Leixa, de Mandiá, de Esmelle, pois a pouco que pasees un pouco polas pistas desas zonas, hai vertedeiros incontrolados que xa son endémicos. ¿Qué propone? Bueno, creo primeiro que hai que ter un contrato que, ainda que se dixo que xa hai non é verdade, porque hai vertedeiros, por exemplo, Leixa, que leva 3 meses sen limpar, primeiro que haxa un contrato que actúe e logo unha maior intensidade policial. Eu creo que esas actuacións non son illadas de cidadáns incívicos, creo que hai empresas que se dedican sistemáticamente en lugar de asumir un custo de reciclaxe ou de retirada de residuos, pois botalos ao monte sen ningún tipo de control. Se cámaras de movimento ou sistemas que hai noutras cidades serían máis efectivos, pero de logo unha campaña de control e de sancións pues creo que podría ser disuasoria para que non se produza. Hablaba de policías, medios policiales. ¿Cree que Ferrol cada vez es más inseguro? No, non creo. Eu creo que eso temos que ver estadísticas, as estadísticas non din que Ferrol sexa unha cidade especialmente insegura. Recordemos que el presidente del centro comercial, Alberto Magdalena, iba al propio ayuntamiento a decir que cada vez veían que sus negocios eran más inseguros, o el propio Grupo Partido Socialista hablaba de ese incremento de drogodependientes o de narcotráfico en la comarca que lleva, por tanto, a esta inseguridad o agresiones, a maior número de agresiones. Eu creo que pode ser que haxa máis intranquilidade. É dicir, vemos situacións na rúa cada vez que, como dicilo, pues, persoas que están marxinadas socialmente e que actúan de forma violenta na rúa, sen chegar a cometer delitos, pues, berros, peleas entre eles. Desde el centro comercial hablan de un aumento importante de robos a plena luz del día. Sí, bueno, pero a nivel estadístico, se vemos as estadísticas da Dirección, da Delegación de Goberno, eso non se reflite nas estadísticas. Pero bueno, en todo caso, eu creo que o problema principal que ten a nosa comarca son os mercados da droga. Creo que é algo que non sei por que motivo non se é capaz de combatir, todo o mundo sabe onde están, todo o mundo sabe que por aí circulan pues, diariamente deceas de persoas a buscar a droga e que allí se vende droga e non hai quen sexa capaz de poñerlle freo a eso. Eu, bueno, polo meu traballo a nivel judicial, como funcionario, vin varias operacións, sempre van un paso por diante, nunca se lles atopa pues, a cantidade suficiente de droga para facer unha operación a gran escala, e creo que é un problema que debe abordarse de varias ópticas. Unha é a policial, evidentemente. ¿Qué opina de esa creación de esa unidad de prevención y actuación? Pues totalmente a favor. Creo que, bueno, o primeiro de todo é que evitar que a xente caia no mundo da droga porque é unha enfermidade, temos que ser conscientes de que non son delincuentes porque eles queren, que están enfermos, necesitan un tratamento, necesitan atención, e hai que evitar que a xente caia nesa enfermidade, e eso en parte polos máis cativos, é dicir, que os nosos fillos teñan claro que a droga non é divertida, que non é un consumo social, senón que é un consumo adictivo, eso é o básico. E logo creo que hai barrios e zonas da nosa cidade que nos vimos insistindo que é necesaria unha actuación non só policial, senón tamén social, e por eso propoñíamos en moitas ocasións plans sociocomunitarios no barrio de San Pablo e no barrio de Recimil. Creo que son dous lugares onde pues, se dan por abandonados, que pase o que teñan que pasar, e non hai unha actuación determinada onde se dé a salida, onde hai oportunidades laborais, onde a xente pues, poda ter unha inclusión na sociedade en igualdade de condicións de quen tivo unha vida máis favorable, nace un entorno máis amigable, hai xente que nace en circunstancias durísimas e combatir eso forma parte dun traballo social, evidentemente. Por otro lado, me gustaría preguntarle por el pleno que se celebrará de cara ya al final de año. Tendrá lugar la semana que viene. ¿Cómo se presenta ese pleno? Bueno, ese pleno, creo que todos enterramos a hacha de guerra, é un pleno de Nadal, un pleno que non ten mocións por unha tradición xa de hai moitos anos, dende logo, un día onde se brinda, se celebra, pero bueno, dende logo tamén é un pleno para reflexionar o que aconteceu neste ano, creo que é un ano no que Ferrol a nivel laboral, a nivel poboacional está crecendo, a esforza que está collendo o estaleiro
cos novos pedidos, dende logo incuestionable, eso fai crecer todo o tecido socioeconómico, e creo que na parte negativa o Concello non está sabendo acompañar esas propostas. Que echan en falta? Bueno, varias cousas, non? Eu creo que agora mesmo estamos vendo como moita industria auxiliar do sector naval ten que traer xente de fora a traballar porque non hai xente formada. Nos levamos moito tempo propoñendo que máis alá dos clásicos obradoiros de emprego de arranxos de lavadoiros, que está moi ben, non digo nada en contra diso, pero deberíamos igual centrarnos no que realmente se necesita, que é mano de obra para o sector naval. E iso, o Concello ten recursos sobradamente preparados para poder formar aos nosos mozos e mozas e ter emprego de calidade, un emprego industrial ben remunerado, e por outra banda, pois creo que tamén a nivel de vivenda, pois hai un problema que calquera que vexa pois un portal de vivenda como Idealista, pois alugueiros de hai 2 anos que estaban a 400 euros, hoxe en día están a 800. O salario mínimo son 1.300 euros, evidentemente unha persoa non se pode independizar da casa dos seus pais cun salario cos que se cobra normalmente nun traballo no que estás empezando. Entón, creo que en materia de vivenda habría que facer moitas cousas, e creo que o principal é poñer ese tope, estudarse hai zonas de vivenda tensionada, algo que está aprobado xa en sesións plenarias, pero que non se está a cometer. Y vamos a hablar de la programación navideña, que también ha habido bastantes críticas por parte de su formación. Bueno, eu creo que Arán fai o que pode dentro das súas limitacións. Creo que, evidentemente, a todo o mundo lle gusta ver a cidade como está hoxe, non? ¿Qué le parece cómo ha quedado la plaza de Amboaje, también criticada tanto por usted como otras agrupaciones, porque hablaban de esa falta de cuidado con respecto al patrimonio? A ver, eu creo que é incuestionable que cando pos algo na cidade en Nadal a xente acude. Eu mesmo estiven o sábado pasado na Praza de Armas, estaba a rebosar, moita xente paseando, os prezos son astronómicos, a verdade, hai que dicilo, o sea, montar un tío vivo máis ou menos pequeno, 4 euros, pois pareceme unha exageración, e máis cando é unha actividade municipal, que non debería estar máis orientada a todos os públicos. A pista de xeo, non sei se son 10 euros entrar. 12. 12 euros, pareceme unha... Cando é patrocinado pola Xunta de Galicia, que non é unha empresa privada que monte unha instalación para lucrarse, senón que está subvencionado pola Xunta de Galicia. Creo que eso non é un prezo para todos os públicos. Pero bueno, creo que hai outras cuestións, por non ser tan hipercrítico, que son positivas e bonitas. Por exemplo, regalarte, creo que é algo, unha iniciativa que é fabulosa. Que comienza este jueves, creo recordar, el día 18. Sí, podemos meter a cuña publicitaria, do 10 a 8, 21... Bueno, esto no es cuña publicitaria, sino es una manera de que la ciudadanía sepa todas estas iniciativas, porque no se pudo estar en ese mercado de alimentación en el cantón. Fue también todo un éxito de participación. Los precios ya no los sé, pero sí que es verdad que había gente. En xeral son produtos de degustación gourmet, normal que sexan caros, non? Pero bueno, regalarte son artistas locais aos que eu algún deles lles teño moito aprecio, e que teñan un espazo en que sexa en breve período de tempo para poder expoñer a súa creación e que toda a ciudadanía poda coñecer, eso, de logo, é fabuloso, non podo dicir outra cosa. Agora, outras cuestións como non é unha cuestión xa de estar a favor, en contra, que se é do ámbito nacionalista ou non. Eu sei que moita xente non entende o que é o apalpador, porque non é unha tradición ferrolá, eso é evidente, aquí non existiu nunca, vendo Caurel, pero é algo que tamén algunha parte da sociedade lle representa, gustalle, a min me gusta tamén que esa tradición se manteña, porque non lle guste a outra parte ou lle pareza, pois creo que estamos na dinámica dos concertos da Magdalena, que dirixir políticamente a orientación que debe ter a ciudadanía, creo que non é unha cuestión política, é algo que se fixo sempre, que se fixo unha ruada que non lle fai dano a ninguén, é algo que nos dá a coñecer parte da nosa cultura, que na que non sexa local é a nosa cultura, e non ten ningún sentido máis que politizar o Nadal e anular esa celebración. No estaba el apalpador, pero sí en el mercado, pensamos, de alimentación, había allí dentro un apalpador. A lo mejor fue, de hecho, por esas críticas que pusieron a alguien allí. Non o sei. Bueno, pero ese creo que é de cartón piedra, ¿no? Me parece. No, era unha persona tocando, estaba tocando tamén. Bueno, pues mira, por lo menos, ainda que sexa nun reduto, nunha esquiniña, pues temos un apalpador. Pero bueno, creo que, ademais da cuestión do apalpador, ten outro cariz, que era organizado por unha entidade cultural da cidade. Entón, creo que eso é o primeiro que temos que apoiar. Se temos unha entidade como a Fundación Artabria que se dedica a potenciar a nosa cultura, aínda que non sexa do meu espectro ideolóxico, que non o é, pero creo que é plural, aberta, que participa todo o mundo que quere, e creo que deberá manterse porque é algo
que se viña mantendo no tempo, e anulalo así de raíz é unha decisión totalmente política. Álvaro Carreras fue el encargado este año de dar a ese botón para iluminar la ciudad. ¿Qué le pareció esa elección? Bueno, é un chaval que evidentemente, aparte de ser moi bo chaval, porque, bueno, tiña algún trato, así, compartiu clase con meu fillo en alguna temporadiña, está tendo unha relevancia, elevando o nome da cidade por aí adiante, entón pareceme ben. Creo que, bueno, a nivel de deporte tamén hai outras figuras, temos algún campeón español de baloncesto junior, pero, bueno, pareceme ben, non teño nada que dicir, é un feito simbólico, que se achegara ata aquí, pues, a verdade que lle honra. Outra cosa, pero bueno, non me quero meter en xardíns, o tema do avión privado, toda esta parafernalia, pero bueno, entendo que o mundo do fútbol agora mesmo é un negocio de multimillonario e astronómico, pero bueno, Álvaro estivo aquí, a xente quedou encantada e non teño máis que decir, ainda que eu sexa do Barça. Y finalizamos ya preguntándole cómo se presenta el 2026, ¿cómo lo ve? Bueno, eu creo que toda esta paz e amor do Nadal, cando remate o día de San Xiao, empezará a disputa electoral, bueno, eu teño algo de experiencia, xa, pues, sería o terceiro mandato, creo que pues, empezará a maquinaria electoral a activarse, xa pues, poderán primarias, o panorama político a nivel nacional, a verdade é que está moi crespado, todos sabemos que veñen tempos moi duros a nivel do Estado que queiramos ou non van a afectar o local. Bueno, pues, non hai pleno municipal no que non se menciona Pedro Sánchez, entón todo afecta... Es que está dando bastantes titulares, bueno, todos sí, toda política, los compañeros, sí, pero bueno... Sí, os do Puyol, ¿no? Sí, exacto, los del Peugeot te están dando bastante que hablar. Sí, creo que, bueno, se viven momentos moi críticos, todas estas situacións tan desagradables e tan condenables de acoso, que son repugnantes, a verdade, que a veces hai reaccións tibias, pois creo que eso tamén nos vai afectar. Entón creo que nos espera xa, a xente está afiliando as armas, preparando, engrasando as armaduras, e para vos, os xornalistas... Pues no había pensado ya esto, pero qué pereza. Para os xornalistas xa tedes por diante o traballo duro. Sí, bueno, esperemos que esa paz y tranquilidad continúe, no sea como usted lo dice, que empiece la trifulca como comience enero y que se extienda esa paz propia de estas fechas navideñas. Ojalá. Jorge Suárez, como siempre, muchas gracias por venir. Muchas gracias, felices fiestas para todos. Felices fiestas también para todos ustedes y antes de finalizar recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, la 90.6. Que pasen una feliz noche.